vida externa e máis o agradecemento, por suposto. Estas épocas tan difíciles nas que... A ver, eu, igual que cando me pideu Xoan o artigo para Terra de Ontes, o que intentei foi colocar a Concepción Arenal, contextualizar un pouco no ambiente no que se movía, non? Entón, eu sitúa ao lado de Juana de Vega, que é anterior a ela, que era condesa, e que tiña un salón na Coruña, que era un punto de reunión da Social Liberal Coruñesa, que desempeñou o cargo de aya da futura reina de España, Isabel II, e da súa irmá, a infanta Luisa Fernanda, e que ademais foi camareira maior da corte. E nesa época escribiu unha historia interior de Parado. Por que me estou parando nesto? Porque é unha escritora. Estamos diante dunha escritora. Escribiu tamén as Memorias do Sagome en 5 volumes co título Memorias del general Francisco Espoz y Mina. E cando as epidemias de peste e cólera de 1853 e 1854, xa había epidemias na guerra, na Coruña o alcalde Juan Flores, que todos coñecemos da súa rúa, pediulle que como presidenta da Asociación de Señoras se fixese cargo da dirección e mantemento do hospital e do hospicio. Bueno, ten o título de Duquesa de Caridade con Grandeza de España, a reiña nomea viceprotectora dos estabelecimentos de beneficencia da Coruña, e coincide con Concepción Arenal justamente nas peticións de indulto para os condenados a morte. Ela, igual que Concepción Arenal, consideran que a condena a morte é un exceso, e fixade, pois estamos falando de aí 200 anos, e xa consideraban que era unha barbaridade. Pero aparte deso, consideraban que ainda máis barbaridade era que unha persona que se daba de corta e que estaba absolutamente integrada na sociedade como verdugo fixera ese asesinato diante de todo o mundo, non? Aquelas condenas e aquelas execucións á vista de todo o mundo. Entón, isto podelo ver moi ben na película de... Hai tres películas de Zaza Ceballos, que é unha produtora galega, que justamente se parou nestas mulleres, nas que eu me quero parar agora. En Juana de Vega, en Concepción Arenal, en Rosalía de Castro. Juana de Vega traballa con Concepción Arenal e nesa película vese perfectamente, na de Concepción Arenal visitadora de cárceles, vese perfectamente cal é o papel que fan elas, non? Como traballan nos cárceles, justamente educando aos presos, o papel de educación para poder reinsertar a xente, é dicir, non dala por perdida xa, e falamos de 200 anos e ainda está sin conseguir, non? Pois un pouco nese sentido. Pois ben, mulleres como Juana de Vega, que é anterior a Concepción Arenal, que é un pouco máis bella, e que lle abre os camiños, porque cando Concepción Arenal se converte en visitadora de cárceles é porque Juana de Vega consigue coa raíña que a nomee visitadora de cárceles e de asilos. Despois habría que falar de Rosalía de Castro, que non fai falta, pero que é unha escritora en galego, a primeira escritora en galego despois da Idade Media, e que pon o galego, recollo un galego literario, que escribe cantares gallegos, que se publica o 17 de maio de 1963, e, polo tanto, cada 17 de maio, despois de 100 anos, se celebra o Día das Letras Galegas, conmemorando ese día, ese día no que sae unha obra en galego da man dunha muller. É dicir, cando falamos en Galicia de que se o noso é matria en lugar de patria, se o papel fundamental das mulleres, aí temos un papel moi importante, non? Pois ben, a parte de Juana de Vega, de Rosalía de Castro, estaría Emilia Pardo Bazán tamén nesta mesma época, a finais do século XIX, están as tres aí, e Emilia Pardo Bazán é con Concepción Arenal a precursora do feminismo. Son dúas persoas moi diferentes. Concepción Arenal é unha muller na súa vida privada moi conservadora. Ela é viuda, queda viuda aos 9 anos de casarse, queda con 2 fillos, a primeira filla morre de bebé, e ela o que fai é recollerse, traballar, escribir, pero non ter amoríos que se recoñezan, non facer unha vida pública como podía ser a de Pardo Bazán, intentando, bueno, aparte de ligar e esas historias que xa este ano, ademais, que estamos celebrando tamén o centenario de Pérez Galdós, todo o mundo fala desas cartas que a Emilia Pardo Bazán lle mandaba a Pérez Galdós, donde se ve claramente a relación que había entre eles, non? Unha relación
que ela mentras ela estaba casada e cosas así. É dicir, que Pardo Bazán era unha muller moi liberal, tamén a nivel sexual e a nivel da vida normal, mentras que Concepción Arenal non. Concepción Arenal era unha muller moi recollida. De feito, falase da súa relación con Monasterio, con un compositor de música da súa época, pero nunca se chegou a aclarar hasta onde era esa relación, unha relación de amizade ou podía ser unha relación de outro tipo. Pero, aparte desas diferencias que hai, e que elas teñen enfrentamentos de vez en cando en base a eso, pois Emilia Pardo Bazán, como ela, defende o papel da muller e é unha das primeiras feministas que aparecen en España, non? Defende os dereitos e as libertades das mulleres, como sabedes é a dona do Pazo de Meirás, vivía no Pazo de Meirás, foi escritora en lingua castelán, intelectual, xornalista, crítica literaria, narradora, e dentro da narración chegou a acadar un dos mellores postos dentro do que é a literatura en español. O estilo naturalista non sería o mesmo sin ela, non? Eu non sei, convido-vos, porque a veces se pode conseguir na rede, a ler Las medias rojas. Non sei se alguén o ten presente, pero cando, bueno, Concepción Arenal xa escribira sobre as mulleres que traballaban na fábrica de tabatos na Coruña, pero a min o de Las medias rojas chama moita atención porque é a historia de unha moza que vive con seu pai maior na aldea, e ela empeza a soñar con poder marchar a América, con poder emigrar e facer unha vida distinta. E entonces, justamente, cando está dando pasos para eso, cando vai aforrando nos ovos que vende e en todas esas cousas de onde vai sacando céntimo a céntimo algo, pois resulta que justamente seu pai lle ve un día que ela está perdendo o lume, que é xusto o día antes, ou 2 días antes de que ela teña pensado escapar da casa para marchar a emigración, pois descubre de bellas medias. E entonces pregunta aquilo de que fas ti con esas medias, de onde as sacastes, que pensas facer? E aí el castiga de tal maneira que a destroza a cara, ela perde un ollo, perde os dentes, co cal non vai poder emigrar, porque para emigrar a xente ten que ir san, ten que ir ben, non? E entonces aí se acaba a vida desa muller por ter un instante de esperanza, non? Entonces, isto fai no mellor, máis que mellor que ninguén pensou a Pardo Bazán, e por iso tamén é unha persona tan fundamental, non? Ela foi a primeira en presidir a sección de literatura no Ateneo de Madrid, a primeira nomeada conselleira de Instrucción Pública e a primeira muller catedrática de literatura contemporánea de linguas neolatinas da Universidade Central de Madrid. E participa na creación da Real Academia Galega. Sabedes que a Real Academia Galega na Coruña está justamente nunha das súas casas, non? Ela, ao final, acaba cedendo a súa casa para que ali poida ter a sede a Real Academia Galega. A pesar de que ela non escribiu en galego, pero ten esa sensibilidade, non? Por lo tanto, Juana de Vega, Concepción Arenal, Rosalía de Castro, Emilia Pardo Bazán, 4 mulleres galegas, do século XIX. A mí isto gustame facer pincapé neste aspecto, porque parecía que aquí non había nada. Aquí estábamos todos así como medio retrasados, medio nunha esquina do mundo, na esquina que era do Fisterra, non? E, sin embargo, nese momento hai 4 mulleres que aparecen públicamente e que perfectamente podemos reivindicar, non? E reivindicar dende todos os puntos de vista, dende o punto de vista do feminismo, dende o punto de vista da creación literaria e de reformadora de leis ou de reformadora de institucións públicas, non? Como é Concepción Arenal. Pois Concepción Arenal é tan de Galicia que nace en Ferrol, que vive na Coruña, en Pontevedra e morre en Vigo. Ela fala, por exemplo, na biografía que hai de Ana Caballé, unha biografía magnífica que tamén, se vos interesa esta autora, estaría ben que lerades. Falase, por exemplo, de como vai as augas a Lugo, non? As augas termais, como vai a Lugo, porque ela ten problemas físicos, e cando vai a morrer, légalle os seus papéis ao Museo de Pontevedra e ao Mosteiro de Pollo. E o que está legando, que deixa e están aí, hasta o punto de que, por exemplo, este ano, pois Ana Caballé, a autora da súa biografía, pero moitos máis,
os comisarios que están facendo en Madrid para a Biblioteca Nacional a exposición sobre Concepción Arenal teñen que pasar por Galicia. É dicir, todos teñen que pasar por aquí, non só por cousas que quedan en Ferrol, sino sobre todo por a súa obra literaria que non se publicou na vida. Ela escribiu, antes de escribir ensayo, escribiu, cando era moi nova, escribiu poesía, narrativa e teatro. Pero esa obra decidiu co seu fillo, o fillo que queda e co que acaba vivindo, deciden que non a van a publicar. Aí ela é como se mostrara un pouco o que ela era, o que pensaba, o que sentía, en primeira persoa. Entón deciden que mellor esa obra non, que mellor deixar que ela resplandeza de algún xeito a través da obra do ensayo, pero non da creatividade, non da literatura de ficción. E xa vos digo, siguen estando aí as obras, e siguen tendo que vir todo o mundo a Pontevedra e apoio a poder consultalas. Ela era filla dun militar liberal, igual que Juana de Vega era a muller, a viuda dun militar liberal, pois ela é filla. Pero o seu pai, cando chegan os conservadores, castígano, retírano do emprego, por decirlo así, e morre deixando a ela con 9 anos ou algo así. O pai daballe alas, por decirlo de alguma maneira, creía nela, mentre que a nai era un pouco do contrario. A nai era esas mulleres como represoras, que non lles deixa, que o que quería era casala ben, mantela na casa, que fora unha filla obediente, que quedara aí para cuidar a ela e os maiores, e ela era unha rebelde. Entón, son dúas irmáns, a outra fai ese papel de casarse, ter fillos e tal, e mentre que era tarda en facelo. Entón, cando fai, e que ademais o fai ben, pois xa o enfrentamento ca nai fora tremendo, e xa morre a nai dentro desa crise, por decirlo así. E iso tamén é algo que a vai a marcar a ela ao longo da vida. Bueno, aparte de vivir en Galicia, vive en Cantabria, de onde era o pai, e vive tamén en Madrid. E aí é onde contaba Xoán, que se ten que disfrazar de home para poder ir á facultade e estudiar Dereito. Sabedes que este ano, ademais, o alumnado, as alumnas, sobre todo, da Facultade de Dereito de Santiago, homenaxearon xusto desta maneira, vestíndose de homes e indo ás aulas vestidas de homes. Bueno, xa vos dixen máis ou menos así como vai o tema da vida, e o que vos decía antes, que coincide con Juana de Vega no progresismo, no pensamento e na prudencia da vida privada. É dicir, elas separanse de Pardo Bazán nese sentido, en que Pardo Bazán lles parece unha muller como moi casquivana, e tamén son tratadas con injusticia, a pesar de que elas son conservadoras nesa vida privada e intentan non sacar o pé do texto para que nunca a sociedade as poida atacar por ese lado, sin embargo, a sociedade tampouco se porta ben con elas, nin a monarquía, as que serviron, nin moitas outras institucións. De feito, hai un momento en que as separan as dúas de todo o tema de cárceles, asilos, orfanatos, etc. Sepáranlas e castíganas de un xeito, non? E eu creo que elas sobreviven gracias a esa solidaridade que teñen entre as dúas e a esa sororidade da que se fala neste momento, non? Por lo tanto, sufren injusticia e acusan a sociedade de desmemoria en determinados, non? As dúas son críticas coa monarquía e coa Iglesia, queren reformalas, pero non sustituílas. É dicir, elas non defenden a República, nin defenden o ateísmo, por dicirlo de alguma maneira. Son reformadoras dentro da Iglesia e dentro do Estado. Ela é abolicionista, por exemplo, non está contra o tema da esclavitude, sin embargo non pertenece á asociación, coa asociación participa nos premios que convocan e tal, pero ela nunca está en ninguna organización de enfrentamento, por decirlo de algún xeito, ao poder institucionalizado.
E sempre escribe apelando á concordia en tempos revoltos. A ver, é importante ter estes datos así un pouco na cabeza, porque veremos que ela dá pasos moi importantes, pero sempre buscando a concordia, non? Buscando o entendemento entre todos as institucións. E eu quería facer fincapé no tema de que escriba ensaio. A ver, Pardo Bazán, Rosalía de Castro, e as mulleres desa época, Fernán Caballero, non? Todas as mulleres escriben ficción, é dicir, están falando de creatividade, de imaginación, de sentimentos, de afectos, non? Sin embargo, ela dá un paso máis adiante e atrévese co ensaio. O ensaio é o pensamento, é a filosofía. O ensaio escribes ensaio cando queres cambiar a situación, non? Cando te atreves a nun mundo de homes querer decir como habría que facer as cousas. Entonces, por eso, o seu papel a mí me parece moi importante realmente, non? É un papel moi forte, non? Para ele resulta casi inmoral ese feito, non? De que alguén se atreva a decir como deben ser as cousas, a falar do que se debe pensar. Onde tal se veu que unha muller veña a opinar sobre o discurrir da sociedade, non? Por lo tanto, tivo que ser moi difícil sacar adiante a súa obra. Ela participaba nos concursos, sempre que había concursos participou nos congresos a nivel internacional, sin ir, nunca saiu de España. Sin embargo, era coñecida en Rusia, en toda Europa, en Estados Unidos, era coñecida, porque enviaba, cando mandaban información para un congreso, ela inmediatamente se ponía a escribir e enviaba os seus textos. E entón, tanto na legislación como no pensamento e nos países e nos cambios sobre as institucións se nota o seu peso. Hai pasos que os dou ela e que quedaron dados e quedaron para sempre. Entón, eso é un adiantado ao seu tempo que traballou sempre a favor dos que estaban nas marxes e que siguen estando nas marxes, dos presos e das presas. Ela di, das presas di que están un banzo por debaixo dos presos, é dicir, son as esclavas dos presos, por decirlo de alguma maneira. E entón ela vai se fixando sempre nos que están como máis abaixo na sociedade, nos pobres, nas mulleres, nos orfos, nos maiores, e así interviu na reforma das cárceles, dos asilos e dos orfanatos. Mediante a reforma xusto das cárceles, dos asilos e dos orfanatos, é visitadora e inspectora de prisións, e reflexionou sobre todas as grandes cuestións do seu tempo, pero non é só que reflexionara e que escribira, sino que actuou, non? Que xuntou o que é a teoría coa práctica. Entón, a mí pareceme que isto tamén lle dá un valor moi especial. Eu, o día que xustamente se cumprían os 100 anos do nacemento de Concepción Arenal, en Santiago veu Manuela Carmena, a que foi alcaldesa de Madrid, estivo dando unha conferencia sobre Concepción Arenal en Dereito, na facultade. E ela, unha das cousas que decía que a mí me gustou moito era que a diferencia que ela notaba entre as mulleres e os homes cando pensaban e cando escribían e moitas veces cando actuaban, estaba no emprendimento social. É dicir, as mulleres, decía ela, que a Concepción Arenal se lle facía imposible escribir, pensar, escribir, opinar na prensa, por exemplo, e non actuar inmediatamente. Tal vez por eso buscaba concordia, para que lle deixaran facer reformas nas cárceles e onde fora necesario. Entón, ela falaba, por exemplo, de mulleres que ao longo dese século fixeran cousas moi interesantes, falaba, por exemplo, de como unhas mulleres ilustradas crearon a Asociación de Damas, que estaba frente ao que era a Sociedade Económica de Amigos do País. E na Sociedade Económica de Amigos do País non nos querían deixar entrar, aquilo era algo de homes. E entón elas teñen que crear a Asociación de Damas, e esa Asociación de Damas, por exemplo, analiza a situación e ve que na inclusa os bebés morren, no primeiro ano morren o 80% dos bebés, porque non teñen forma de darlles leite materno. E entón ela conta como esas mulleres, que eran mulleres ilustradas, escriben cartas a todas partes do mundo. E di ela, ata que de Australia chega o biberón. É dicir, de Australia lles comentan, lles explican, lles dibuixan ou lles envían un biberón, para que vexan como se pode alimentar a esas criaturas e non perdelas no primeiro ano de vida. E
E iso é o que caracteriza a este tipo de mulleres, non? Como Concepción Arenal. Son mulleres que, a ver, igual que agora, igual que sempre, foron apoiadas polos grupos liberais. É dicir, os conservadores non as apoiaron nunca, a pesar de que eran mulleres conservadoras vestidas de luto, viúvas moi consecuentes, cando elas necesitaron algo sempre estaban aí os liberais para botarles unha mano, non? O seu valor intelectual é innegable hasta ese punto que decíamos antes, non? De que sin sair do país teñera en conta a nivel internacional, tanto a nivel de pensamento como a nivel de legislación, e a siguen recoñecendo, non é algo que falemos solo en Galicia ou en España, non? Está considerada a mellor pensadora do século XIX, é unha activista, unha pioneira do traballo social. Fixadevos, agora está a carreira de traballo social e parecía que naceu aí hai 20 anos ou algo así, non? Pois ela é unha das pioneiras, visitadora de prisións, defensora de educación para todos, pero especialmente para os colectivos desfavorecidos. Ela entende que eses colectivos desfavorecidos como o da muller ou os pobres, a saída que teñen é justamente a educación. Sin educación non hai nada. Ela traballa con Ginás de los Ríos e coa Institución Libre de Enseñanza. E iso que vos decía, non? Que se hai alguén máis desgraciado que un home preso, unha muller presa. Por lo tanto, se hai que empezar as clases de educación nas cárceles, empezase polas mulleres. E iso vese moi ben na película esta que vos contaba. E eu teño aquí un párrafo que aí me parece que é moi significativo, non? Ela quiso cambiar o mundo e era algo reservado aos homes. Por iso, aínda formando parte da xunta directiva do Ateneo de Señoras, onde se carga de escribir as reseñas ás dominicales, é dicir, hai unhas conferencias os domingos que son sobre a muller. Ela asiste a esas conferencias, fai unha reseña que publica. E a pesar de facer eso, e de que se considera que esas reseñas, máis que resumen, son, a parte do resumen, o seu pensamento sobre o que se dixe, nunca a invitan a dictar unha conferencia, a pesar de formar parte da xunta directiva. Ou tampouco lle foi permitida a participación como membro na Real Academia de Ciencias Morales e Políticas, aínda tendo ganado 3 premios por eles convocados e ser apoiada por Pardo Bazán. É dicir, foron mulleres moi castigadas, moi castigadas. E o que vos decía antes, non? O feito de que xustamente fagan ensayo e queiran actuar na vida pública, eso non lle perdonan nunca, non? Nunca. Considérase que tanto ela como Juana de Vega son mulleres que teñen unha importancia fundamental na Constitución e o primeiro desenvolvemento da sociedade civil en España. É dicir, esa sociedade civil na que seguimos pelexando ahora mismo, non? A través das organizacións nas que estamos todos e todas vos, intentando organizar a sociedade civil, é dicir, que a xente normal, a xente que non está metida nun partido político, que non está nun concello, que non está no Parlamento, onde sexa, que tamén actúe, non? É dicir, que non hai disculpa para non actuar, non hai disculpa para decir que eu non son ninguén e non podo estar intentando cambiar a sociedade, non? A sociedade civil hai que organizala e organizase justamente nas asociacións e elas intentan facer isto. E para facer isto, claro, é dicir, o que é fundamental é facer a esta xente responsable dos seus deberes e activa coas súas obrigas, é dicir, os cidadáns non só temos dereitos, que iso, por exemplo, na escola creo que é algo que padecemos todos, non? Cando a xente nova pensa que só ten dereitos, que a Constitución está escrita para falar dos seus dereitos, e sí, e ademais hai que ir cos dereitos na man e exixilo sempre, pero aparte dos dereitos temos deberes, temos obrigas, e esas obrigas hai que facelas, non? Hai que cumprilas e hai que ser activo na sociedade, hai que intentar cambiar o que se poida cambiar desde onde sexa posible, non? E esa é a única maneira de crear cidadanía, porque a donde as institucións públicas ou o Estado non pode chegar, temos que chegar nós. E temos que chegar nós con seriedade. E isto, a ver, estou falando en primeira persona, pero é algo que diera. É dicir, temos que chegar nós porque
Ela, unha das súas loitas máis fundamentais é intentar cambiar o que é a beneficencia, ou a caridade da Iglesia, intentar cambiála pola filantropía da sociedade civil. É dicir, a Iglesia fai caridade, e sigue facendo hoxe. Neste momento a xente cando pensa na xente que ten necesidade vai a Cáritas, sí? Pois ela, hai 200 anos, decía que mellor que caridade facer filantropía e mellor que o faga a Iglesia facela a nós directamente, nós como cidadáns de un Estado que as nosas obrigas. Entonces, nese sentido, considerase que das primeiras defensoras dos dereitos humanos, das que máis fai polos dereitos humanos en España nese momento en que se empeza a falar deste tema, e tamén traballa con outra institución que é fundamental nestes aspectos, como é a Cruz Roxa. Manuela Carmena, por exemplo, decía unha cosa moi interesante, decía, cando foi de Guantánamo, ela estaba como observadora da ONU, e como observadora da ONU non pudo entrar en Guantánamo a ver cal era a situación. Dixo, por o meu lado estaban os da Cruz Roxa, os da Cruz Vermella, que sí puderon entrar. Por lo tanto, hai organizacións que son fundamentales para a defensa dos dereitos humanos, e ela tamén é das persoas que pon en marcha a Cruz Vermella en España. A Cruz Vermella creárase en Francia e ela trae a España e pon a funcionar. Unha idea fundamental da súa filosofía feminista é que na muller, isto podemos estar máis ou menos de acordo, pero que na muller choca máis o mal, molesta máis o mal, porque non se espera dela. Non se espera porque, según di Concepción Arenal, a muller é capaz de dar vida. Da muller nace os nenos e as nenas. Entonces, alguén que ten ese don, por decirlo de alguma maneira, o mal quedalle como máis longe. E ela di isto porque esa capacidade a fai un ser moralmente máis evolucionado, con máis empatía. Di que as mulleres teñen máis empatía que os homens para poder solidarizarse coa xente que está peor. E, de feito, nese momento, ela, como Juana de Vega, o están demostrando todo o tempo. Non hai ningún home que sexa capaz de poñerse a par delas, empatizar desa maneira cos presos, cos vellos nos asilos ou cos nenos e as nenas nos orfanatos. Son elas que están facendo eso. A min hai unha serie de frases de Concepción Arenal que me gustan moito porque son como cando tiras unha pedra nun lago que se vai expandindo. Entonces son frases que hasta certo punto nos van a quedar dando voltas aí. Ela di, por exemplo, que todo acto humano, norma ou institución debe ser xulgado segundo a súa utilidade, isto é, segundo a felicidade ou o sofrimento que producen as persoas. Fixados, si no Parlamento, cada vez que se aproba unha lei, se pensaba isto, de que o importante desa lei é como vai a actuar sobre as persoas, se lles vai a provocar felicidade ou sofrimento, máis que outra cousa, Ou hai esa frase que está escrita en moitos lugares e moitas facultades de dereito, o de odia o delito e compadece o delincuente. É dicir, contra o delito imos a ser absolutamente duros e non imos a ter ningún tipo de compasión, pero co delincuente sí, temos que ter. É dicir, o delincuente temos que entender por que o fixo e temos que axudarlle a reinsertarse. E está falando ela de eso, Ou di aquelo de que a civilización sempre é máis cara que a barbarie, pero infinitamente máis productiva. E tamén, solo con mirar neste momento os enfrentamentos políticos e a barbarie que ás veces escoitamos, frente a isto tamén habría moito que decir. E Concepción Arenal, xa vedes que é unha muller teórica, pero ao mesmo tempo que actúa na práctica, unha muller que moviliza dentro do que é España naquele momento, pois, o que decíamos antes, os dereitos humanos, a Cruz Vermella, moitas institucións, institucións e filosofías que son absolutamente imprescindibles, e que sobreviviu a pesar do silencio que se montou sempre alrededor das mulleres. Eu acordábame cando estábamos intentando celebrar
o aniversario de Concepción Arenal no Ateneo de Santiago, facíamos revisión e decíamos, mira, hai unha calle Concepción Arenal ao lado de onde estaba o Capitol, hai un ambulatorio Concepción Arenal, hai unha biblioteca pública Concepción Arenal, non? Que ademais o alumnado lle chama la Conchi, en plan, xa é tan próxima e tan amigable, non? Que ten incluso un nome afectivo. Estaba un busto dela tamén en Santiago, pero un busto que andivo dando tombos por toda a cidade. Estivo na Alameda, onde estaban, parece ser que en un momento determinado estaban casi todos os bustos de xente ilustre, como estaba de Valle Inclán, non o que vemos agora, sino un busto tamén en pedra e tal. Pois estaba tamén na Alameda, pero no 36 retiraron esos bustos e leváronos, medios se perderon ata que acabaron aparecendo en San Domingos de Moraval, ao lado do Museo Pobo Galego. E despois acabaron levando a un xardín que hai encima da Costa Bella, onde está o Deliño Costa Nova, ou Costa Bella, pois xusto ao lado, estaba ali detrás de uns contenedores de lixo. Pero, bueno, agora conseguimos que se trasladara dende aí, que se levara xustamente a un xardín que está ao lado de San Frutuoso, debaixo de Raxón, que foi cementerio, foi o cementerio de peregrinos, e que xustamente queda aí mirando para o que era Falcona, aquela cárcere donde meteron presos aos republicanos de Santiago, xustamente no 36, onde meteron o pai de Díaz Pardo, a Ángel Casal e a toda esta xente, xustamente o sacaron de aí para ir a pasealos e tiraron nas cunetas, non? Pois aí está Concepción Arenal como poñéndolle cabeza ao que pasou, a esa barbarie da que ela falaba. E, polo tanto, a pesar dese silencio que se fixo con todas as mulleres, houve mulleres que resistiron. Sobre todo ela, Pardo Bazán, Rosalía de Castro, resistiu menos Juana de Vega. Juana de Vega tiñamos o nome na Coruña, pero casi non sabíamos de que foi o que fixera aquela muller. E por iso a mí me parece tamén tan importante o que vos falaba antes das películas estas de Zaza Ceballos, que é unha produtora galega que traballou na TVG e que se empeñou en recuperar a estas mulleres con películas, non? Entonces ten unha para cada unha delas, unha para Concepción Arenal, unha para Juana de Vega e unha para Rosalía de Castro, que xustamente, bueno, e para Pardo Bazán. E eu convido vos a que as vexades porque realmente son moi boas, e porque non saben, a ver, é certo que hai máis ficción, non? E aparecen cousas que non é que se afirmen, pero que che deixan unha porta aberta para que ti sigas imaginando e tal, pero tamén é verdad que é necesario reivindicar a estas mulleres, non? A mí, por exemplo, outra cousa que decía esta muller, a Manuela Carmena, que me chamou moito a atención, que decía, Concepción Arenal falou de dereito internacional. E falou de dereito internacional hai 200 anos porque lle preocupaba a irracionalidade. Decía que era declarar que la guerra es un hecho sin derecho, un hecho de fuerza. Entón, é unha muller pacifista, é unha muller que ataca a guerra e que considera que non ten sentido, é dicir, nunha época en que os homens e as mulleres podemos falar, podemos discutir, podemos poñernos de acordo, como imos a chegar a unha guerra? Que xa veis, chegamos a guerra todos os días que xa necesario, non? Ela consideraba algo innoble, exactamente igual que a esclavitude. E tamén decía Carmena, que a mí tamén chamou en algo que vos xa teredes observado outras veces, pero que está ben recordado sempre, non? Decía, era radicalmente independente. E iso foi o que a mantivo, a que non permitiu que se recoñecera todo o valor que ela tiña, non? É dicir, aos independentes ninguén os reivindica. As persoas que non son de ninguén teñen moi pouca acollida na historia, decía ela. E entón, se ela, en lugar de ser independente, tivera estado cos krausistas, definitivamente, tivera estado na institución libre de enseñanza, cos republicanos,
pois sería moito máis coñecida do que foi nese momento, non? E nos tempos que seguiron. Bueno, a min é eso. Quería reivindicar tamén o papel non só de Concepción Arenal, sino destas outras mulleres, non? Demostrar que nesa época había mulleres galegas que cambiaron o mundo, e que a estas alturas, pois, non sei como podemos seguir pensando que este país é pouca cousa, que a súa lingua é un estorbo, cando que as súas mulleres non son abandeiradas, cando xa o foron no século XIX. Entón, un pouquiño por aí iba a miña charla. Non sei se queres decir algo, se non, recomendo vos tamén este libro, Veleno de tinta impresa, non sei se alguén o coñece. É un libro que acadou o premio Ángel Pole de narración curta do Concello de Lugo no ano 2019, en Neira Cruz. E Neira Cruz o que fai é un pouquiño máis tarde, é dicir, non colle esta época, sino que colle os principios do século XX, vale? E nos principios do século XX fainos caer na conta das mulleres que hai nese momento na Coruña. Conta a historia de unha rapaza que acaba o magisterio e que cando acaba o magisterio non quere ensinar, realmente non lle chama a atención ensinar. Entón, ela o que quere é ser xornalista. E entonces vai contando como vai conseguindo entrar no que é os xornais, acaba traballando na Voz de Galicia, vai contando eso, pero a min ela é un personaxe inventado, non? Ainda que o autor di a memoria de María Luz Morales, da Coruña 1889, Barcelona 1980, primeira muller directora dun xornal no contexto español, en cuxa figura se inspira de maneira moi libre esta obra. Esta muller a que se refire é a que foi a primeira directora, a muller directora que era directora de La Vanguardia, en Barcelona. Pero él, con esa disculpa de situar a historia na Coruña e de centrala nesta muller, pois vai nos abrindo as portas a outras mulleres, como son, por exemplo, María Barbeito, que tamén foi profesora e acabou sendo profesora de profesores, non? A Francisca Herrera, que tamén vive nese momento na Coruña, a María Miramontes, a muller de Ángel Casal, aquela muller que era costureira, non? E que se di que gracias ao que ela cosía, se cosían os libros da xeración Nós, non? Aqueles libros que saíron na editorial Nós e na editorial Lar, pois saliron justamente gracias a ela. E é realmente moi chamativo ver a cantidad de mulleres que nese momento están aí, movéndose, non? Que acaban de facer magisterio e que se están movendo. Unha delas acaba casándose con Alvear, que é un xornalista, e son os que teñen despois a todas as irmáns, os irmáns Alvear, que seguramente vos sonan porque Aurora Marco escribiu sobre eles, non? Foi xente moi que sufriu represión despois do golpe de Estado e na posguerra. Entonces é eso, non? Que ese silencio no que estamos metidos, ese silencio denso, por decirlo de alguma maneira, como unha néboa que non nos deixa ver eses personaxes que están aí e que eran impresionantes, porque se sabía que a principios do século XX, na Coruña, justamente cando se crean as hermandades de Tafala, sobre 1917, por aí, pois había mulleres aí no medio, e elas tamén crearon as escolas de ensino galego, e elas eran eso, irmandiñas. Agora Aurora Marco acaba de sacar un libro sobre as irmandiñas, justamente, e entón son mulleres que o que acabou con elas realmente foi a ditadura, que primeiro castigáronas, algunhas morreron asesinadas e outras tuveron que marcharse por exilio, pero realmente estaban aí nos principios do século XX tamén intentando cambiar a sociedade. E se non pasara o que pasou, pois terían sucedido cousas moi interesantes, non? Pois fixadevos, cando chegan os exiliados e as exiliadas ao resto dos países, é como se rexuveneceran, non? Como se volveran a aparecer e volveran a funcionar todo. Eu tive unha compañeira que fixera unha tese sobre os exiliados que chegan a Colombia, outro tiña unha sobre os exiliados que chegaron a México, e era impresionante, non? Porque chegaba un médico
e creaba vacinas, e cambiaba a sanidade dun país, facían cousas realmente impresionantes, non? E entón, nada, eu creo que Concepción Arenal ben vale un encontro, un café. ¿Qué ese título? ¿Veneno o Belén? Veleno de Quinta Impresa. Neira Cruz, Xosé Antonio Neira Cruz. Sí, coñécelo de literatura infantil. Fiz un curso con él. Este é un libro que publicou o Ateneo de Santiago xunto coa Universidade, que é unha edición facsímil de dúas obras de Concepción Arenal, La mujer del porvenir e La mujer de su casa. Son dúas obras que unha complementa a outra, por decirlo así, non? La mujer de su casa sale despois de La mujer del porvenir e é casi, cando lees o título dices, ui, isto non me vai interesar moito. Pois interesa moito, porque en La mujer del porvenir ela non ten claro aínda a posición das mulleres na política pública, na política activa. E no segundo caso, cando fala de La mujer de su casa, sí, xa leu as sufragistas americanas, xa leu as feministas, e entón ten claro que as mulleres teñen que estar na política activa. Decía Pili, dice un momento, que Concepción Arenal era unha persona independente. Por ser independente, nadie reivindicaba, ningún grupo facía bandeira dela. Sen embargo, quero recordar que ten, ademais dese busto en Santiago, unha estatua na súa cidade natal, outra na Coruña, outra en Ourense, outra en Lugo e outra en Vigo. Non sei o Pontevedra. É un colexio nome dela. Un colexio nome. Sí, hai varios colexios co seu nome. Significa que é moi reconhecido por moita xente. Sí. Ainda que eu creo que debía ser máis. Creo que esta muller debía ter unha estatua en cada pueblo. Que as mulleres de cada ayuntamento É que eu creo que tamén promover se refería a eso. Estatua. Se refería a si non fora independente, sería muitísimo máis recoñecida, porque o merecía. Entón sería un pouco por aí, non? Pero bueno, a ver, a escultura esta de cuanto que ten en Ourense é impresionante. Chegas a Ourense, vela ali no medio, non? E en Ferrol tamén. Tamén. Non sei se queredes comentar algunha cousa ou